Boas, benvidos a Pulso Activo. Eu son Edi, o teu adestrador. E hoxe imos facer unha rutina curta, intensa e chea de enerxía. Ti marca o ritmo e eu acompáñate. Comezamos. Benvidos unha mañá máis aquí a Pulso Activo. Como sempre, moi ben acompañado. Como estamos, rapaces? Hola. Que se note que estamos moi ben, que estamos moi ben. No veña, hai que estar aquí, non toca. Carallo. Veña, comezamos con mobilidade articular. Penso que é moi importante ter disciplina, constancia, e diar malos témolos moitas veces, pero... Días malos tenemos calquera, non se pode abandonar por eso, porque detrás dun día malo ven un día super bo. Se tes un día malo e vas a entrenar, convertes en un día bo. O que pasa que é verdade que cando non hai ganas custa moito comenzar, pero unha vez que comenzas, pois vai cambiando incluso o teu humor, vai cambiando o día. Imos que a cabeciña a un lado, a outro. Movimentos curtos, suaves. Veña, vamos a empezar aí con enerxía, con ganas, Arriba, abaixo. Bueno, Edi, de camiño pa aquí que viñas escoitando na radio. Chegaches dicindo unha pregunta que non sei que. Eu non dixen nada, ombreiros. A ver, pero fala. Eu, mira, viña escoitando música, así que non me metes a mí No, volar. no, Si queres falar de algo, No, fala, ni- pero non me poñas a mí, aquel. A ver, Veña, de que queres falar? De que estabas falando? No, de que queres falar? No, dinos tú. Veña, non querías contar un chiste, conta un chiste, veña. Cambiamos. Non, millón non. Pero xa non me acordo aquí lo Es dicir. que os chistes de Anxo son para meter en televisión, No, eu a verdade é que non sei contar chistes. Pero, sin embargo, contos moi ben Noemi. Mana cintura. Noemi, contanos un chiste, fai o favor. Iba un grao pola area, encontrou outro grao. Non é así. Un grau por area, xa por Iba ese. un grau de area polo deserto. E dillo un ao outro, creo que nos siguen. Que boísimo. Cambiamos. Teño outro así, Así tamén, A ver, pues así conta. bo. Iban dous peidos polo intestino e dillo un ao outro. Creo que... Ese sí que mola. Dixeches. Eu rime dos malos que son, Que dillo outro, que... Xuntamos as pernas. Ai, Dios Ese mío. está ben, gustoume. Ai, pois a mí gustoume moito máis o da area. Normal. A ver, Raquel, toca. Eu non sei chistes. Algún sabrás. Que va? A ver, Non veña, teño va. gracia ninguna. Veña, Anxo, conta ti unha, veña. No, que non sei. Sí, sabes. Non sei. Escuitente algo dos astros, non me acordo ahora como era. Dos astros? Sí, algo así. Contas. Non o contes, censúrate, aguántate. Pois ahora mesmo non o recordo, mira tú. Sí, mellor que non recordes, mellor. Isto recórdame moito a miña boa que contaba un dentro. chiste que a ela lle facía moitísima gracia dun pan duro e que eu non entendín na vida. Todavía a día de hoxe non entendo o chiste, pero ela morre, que chora de... Claro, tú rides sabes. todos. Claro, pero porque Hacia ela... dentro. Pero non entendo por qué. A ver, Estrella, tú que? No, pero sabes o chiste Non, da non o tua sei, avoa? non o sei. Moi ben, rematamos a mobilidade articular. Imos pasar o quecemento, pero antes de pasar o quecemento xa vos aviso. Temos que traballar casteira e con halteres, así que collemos todo e comezamos. Hai o tema dos chistes, porque non hai un día contou un chiste e dixen, bueno, pois a ver se ten máis chistes para contar. Pero tampouco tiña moito máis. Contou outro máis aí e do resto non sabemos chistes nadie. A min os chistes non me gustan nada. Non me gustan os programas que hai que empeza un e outro a contar un chiste detrás do outro e non lles vexo a gracia por ningún lado. Moi ben, unha vez que xa temos todo, imos pasar o quecemento, imos comezar aí boxeando cara ao lado, aí soltando os puños ao lado, e outro movimento de pernas. Veña, arráncate, Anxo, veña, que tes ganas de contar o chiste. Que no, de verdad que non sei ningún. Pero conta o que non sea moi polémico. Estrella, tú sabes algo? A ver, conta. E o chiste non sei, lembrome dos que contábamos cando éramos pequenos que nos tiñan moita gracia de lo malos que eran. Era un home tan, que parecía unha campana. E pasábamos 3 días ríndonos ali na escola deso. Mira, tú, que tontería. Pero... Con 6 ou 7 Vale, anos moi ben, que quería. abrimos brazos, abrimos pernas e imos ao ladiño Ai, e a outro. Estábamos che ben. É que non me engrasei, eu sei Nada. xa Estamos botábamos curpiños. Botábamos de menos eses ruidos. É que levamos unos días que... Cuidado,
A verdade é que si, o corpo tamén imos notando tamén o traballiño, a veces tamén pues, costa un poquinho máis arrancar, pero Pero aí que estamos. aseguro-vos que co inicio da clase de hoxe imos acabar arrancando, Home, acabamos de arrancar. Ese é o chiste, sí. Vale, moi ben, veña, 30 segundos máis de agachamentos e pasamos á parte principal, que veñen sendo os exercicios de cardio e de forza. Esos exercicios que nos levan 30 segundos facelo e 10 descansar. Xa me está dando un disgusto. Xa biche, non? No, é que me está dando un disgusto porque xa estou pensando en que hai 2 roldas. Non. Non digas. Sí, Hai dúas. Eu vou me marchar. Mínimo, Eso sí que é un mínimo. lindo. sí, mínimo, sí. Habemos faer unha clase de 40 anos. No. Unha rolda chegaba de ben. Rolda e media. E última. Vale. Moi ben. Veña, primeiro exercicio, que é o que máis odio eu, pero toca facelo. Son os thrusters, vale? Collemos halteres, agachamento e arriba soltamos. De acordo? 30 segundos de exercicio, de descanso, 2 roldas. Veña. Comezamos, veña. De unha. Ai, Colocamos os halteres aquí cerca dos sombreiros, pés separados en anchura das cadeiras e imos alá. Baixamos e arriba. Iso é. que pasa? Ale, Estálle soplando aí na nuca a Raquel. aquí eu non fun. Ves, ríese sin chistes. Así dá gusto. Sí, porque con que sean con chistes 3, vamos 2, normal. 1, vale. Que me pasei, fíxeme a valiente e paseime de peso. Entón, cando fago algo mal, a min dá má risa. O empuxe do demo, o do diaño, vale? É como o burpee, pero con halteres. Entón, colocamos os halteres debaixo dos sombreiros, peito no chan, e imos aló, 30 segundinhos de traballo que comezan xa. Arriba. Ai, Aquí o movimento vai acompañado dun son. Banda sonora original de Raquel. creo que me viño moi Que ten arriba. aí un 3 en 1. Vou cambiar. Arriba, veña, traballando aí, forte. Empezamos con enerxía para ir espabilando. E última, Hai días moi malos. vale. Si, hoxe volveron os sonidos. É que ainda non estou ben recuperada daquel día que fun... É que o golpe foi grande. Cando fun patinar que di un golpe así para atrás. Imos a disco cur de bíceps, traballando os bíceps en posición de martelo. Imos unha e outra, intercambiando. E esos 10 segundos de Eso, recuperación ¿dónde onde está? Xa pasaron, están? xa pasaron. Non, coido que non, Iso era outro chiste. O que pasa é que non fai gracia. Non, ningunha. Manteño cóvados preto das costelas. Últimos segundiños. 2, 1, vale. Ben, agora vai tocar o remo co peso morto, vale? Combinamos dous exercicios. Isto que quere decir? Pés separados en das cadeiras, baixo nesta posición, pernas semiflexionadas, o primeiro que vou facer é remo, volvo a posición de inicio e cara arriba. De acordo? Imos comezar aquí abaixo, pernas semiflexionadas, brazos estirados, collo aire e comezamos. Remo, volvo e arriba apretando glúteos. De novo, lombo reto, todo o exercicio. Inclinando o corpo cara adiante, apretando glúteos e incorporome cara arriba. Os cóvados preto das costelas, os halteres sempre cerca do corpo. Xuntando escápulas cada vez que recollemos os cóvados cara atrás. E última. Ui, non sei que fixo. Moi ben. O bo é que non houbo tanto cardio aí tan forte, entón nin tan mal. Imos facer o Superman en posición de cuadrupedia.
Exercicio de coordinación, elevando brazo e perna contraria, xeonllo separa as anchuras das cadeiras, man separa as anchuras dos ombreiros, collemos aire e soltamos arriba. Vale, recollemos atrás uns segundiños. O seguinte exercicio xa vos vai axudar un poquinho a coller un poquinho de aire, o gato can. Seguimos dándolle un poquinho de mobilidade á columna. Man separa as anchuras dos ombreiros, xeonllo separa as anchuras das cadeiras, seguimos al lado. Gato can. Neste non te escoito protestar, Noemi? Porque este préstame. Tampouco me escoitaches protestar nos últimos puxe do demo, A verdade é que nese aspecto, pouquinho a pouco vais mellorando. Hai días tamén, 2, 1, vale. Non houve moito cardio, foi... Bueno, os dous primeiros exercicios e que foron un poquinho máis de cardio, pero despois cousa tranquila. Imos comezar co haltere aquí no lado dereito, fora da esteira. E voume a colocar na posición de táboa e vou coller o haltere ca man esquerda e paso ao lado esquerdo, de acordo? E así intercambiando. Veña, vou comezar, imos comentar agora 30 segundiños que comezan xa. Vixamos ben a posición. Imos intercambiando un lado e outro. Vixamos se que non está apuntando cara arriba nin a pelve cara ao chan. Ai, bo traballo de abdomen. Ai, que se me vai. Dos, un, vale. Eu xa estaba pensando na segunda rolda e xa estaba na morte. Pero non, finalmente non foi tan mal como pensaba. Ben, máis atrás, na cabeciña. Pernas flexionadas, pés no chan, collemos aire, exhalamos, flexionando tronco cardial, 30 segundos. Moi ben, seguimos así, ánimo. Veña, estamos rematando xa a primeira rolda. O peor xa pasou, que é o principio. E última, vale. Moi ben. Agora, imos facer o ponte de glúteo. Xa sabedes como vai. Talóns separados en das cadeiras, cerca dos glúteos, brazos tendidos longo do corpo, collemos aire e apreto glúteos, solto arriba. Veña, sigo traballando zona lumbar, zona do core, glúteos. Hai que baixar o cu, Noemi. Que? Baixar? Baixarlo e subilo. Hai que baixar e subir, baixar e subir. Ah, baixar e subir. Aí, apoio vértebras ao baixar, apreto glúteos ao subir. Compañeiro. De nada, a subir. En que estará a pensar Noemi, Estaba co para arriba, ponte de glúteos, por ponte de glúteos. Hai que Pero é un explicar. ponte levadizo. Baixa e sube. Explicouse mal, di a verdade. 3, 2, 1... Vale, moi ben. Eu quedei na ponte de glúteos xa co cu arriba e dixen, bueno, será así. Ao principio tamén, pero bueno, como vin a Edi subir e baixar, pois dixenlle Noemi que hai que baixar. Podemos estar desmayados un Nada, non, porque senón Hasta o gato quedamos aí a dormir. Veña, imos arriba. Hasta o gato. Ajá, un durán. Eu quedo contigo. Pese, estes daslle un dedo e arranca o brazo. Se non nos dar nada, non nos dar nada. Sin da colara. Veña. Imos comezar a segunda rolda. Xa comeza a conta atrás para dar por finalizada a sesión, así que ánimo, vale? Veña. A ver como faz, a ver como faz. As mans aí cerca dos ombreiros, collemos aire ao baixar e arriba estendemos soltando aire.
E última. Moi ben. Veña, imos agora á esteira a facerse un puxe do demo. Recordamos halteres debaixo dos ombreiros, peito no chan. Esta vai ser a posición de inicio. Collemos aire e imos aló. Arriba soltando. Vale. Quedoume aí. A Noemí, en canto o lío que viña o traballo forte, xa estaba así media mosqueada, pero bueno, fixo igual que as máis. Quedou a media se iba a facer unha máis, pero pasou o tempo. Que fogo. Que pasou, Noemi? Ser máis rápido que a ti. Imos agora co cur de bíceps en modo martelo. Ai, como escuito suspirar aí. Imos aló. Iso é, gústame ese ritmo. Traballando esos brazos. E última. Vale. Veña, agora recordamos remo máis peso morto. Colocamos pese para as anchuras das cadeiras, inclinamos o corpo cara adiante, pernas semiflexionadas, collemos aire e aquí comezo remando e apreto glúteos, subo. Veña, imos aló. E última. Vale, moi ben. Imos deixar os halteres ao ladiño. Bueno, a combinación de remo e peso morto, eso teño que pensalo, porque eu cando me emociono empezo a facer o remo todo seguido e non me dou conta de que hai que baixar, para poñer ben as pernas, os xeonllos, e facer o agachamento, peso morto e despois o remo, e volver para arriba, volverse a erguer. Imos agora o Superman. Intercambiamos brazos e pernas. Máis para as anchuras dos ombreiros, xeonllos para as anchuras das cadeiras, collemos aire e imos aló. Intercambio unha e outra. E última. Vale, recollemos atrás uns segundiños. Ánimo, Xa vai, o peor xa vai fora. Vai nos tocar agora o gato can. Estamos listos? Estamos. Veña, xa pasaron os 10 segundos de descanso. E imos aló, gato can. Vale, recollemos atrás. Veña, quédanos 3 exercicios.
os tres son de core, pero o máis específico é o que imos facer agora, é o seguinte. O que imos facer agora é a táboa, vale? Recordamos o haltere a un ladiño e intercambiando o haltere dun lado a outro. Colocámonos na posición, collemos aire e imos aló. Vixiamos a posición da pelve e do cu. Corpo en liña recta. Iso é moi bo traballo. Aguantamos aí uns poquinhos segundos máis. Vale. Veña, imos descansar deitados boca arriba. Deixamos o haltere a un ladiño, que nos vai facer falta no que queda de clase. Como estades? Ben. Moi ben, así me gusta. Positividade. Veña. Agora, máis atrás. Pese para as anchuras das cadeiras, pernas flexionadas, collemos aire e soltamos. Flexiona o tronco cara adiante. Bo traballo de core. Vale. Moi ben. Agora acercamos talóns aos glúteos. Último exercicio. Vale. Pese para as anchuras das cadeiras, brazos estirados ao longo do corpo. Facemos ponte de glúteos, subindo e baixando, de acordo? Apreto glúteos e arriba. E baixamos apoiando vértebras e volvo a subir. Mantendo as plantas dos pés sempre no chan. Baixamos e arriba. E última. Moi ben, moi bo traballo. Agora estiramos brazos, estiramos pernas. Aguantamos aí. Non foi para tanto, verdade? Non. Parecía ao principio porque tivemos un par de exercicios que sacámonos a lingua para fora, pero despois xa foi a cousiña menos. Veña, agora levamos o onllo dereito cara ao lado esquerdo. O de sempre, vale? Cambiamos de lado. Moi ben. Despaciño, ímonos colocar de pé. Iso é. Arriba eses brazos, ao lado. Cara ao outro. Volvemos ao centro, collo aire, soltamos. Deixo caer peso do corpo, xunto máis ao lado. Cambiamos de lado. Aguanto aí. Volvemos ao centro. Flexionamos, imos cara arriba. Fantástico traballo, Xintiña. Moitísimas grazas por acompañarnos unha mañá máis aquí en Pulso Activo. Recordade manter o corpo en movimento, aínda que sexa un pouquiño corpo e mente, agradéceno. Eu son Edi, o vosso adestrador, e lembrade, manter o pulso activo. Moi ben. Mantemos, verdad? Mantemos. Que remedio.